Bueno, a Xunta di que nos vai reclamar eses cartos, xa veremos o que pasa. Así de contundente se pronunciou o alcalde do Grove sobre o anuncio feito onte pola Xunta. Segundo publicou no Doga, Augas de Galicia asumirá o mantemento e xestión da depuradora Meca durante un ano, ante a negativa do Concello a recepcionar a obra. Por isto, cobrará ás arcas municipais 500.000 euros. Será un xuezo que determine se realmente temos que pagar eses cartos ou non, ou hai outras medidas que temos que tomar. Nós temos informes xurídicos que avalan a nosa decisión, pero en definitiva isto é política e eu creo que aquí habría que resolver isto en termos políticos, sentarnos a conselleira máis eu para ver as posibilidades. Ahora mesmo estamos facendo o que o xuez ditamina. O xuez ditamina é que Augas de Galicia e o Concello de Grove se poñan de acordo para facer unha inspección e evaluar en que situación está. O conflito coa Xunta iniciouse no mes de abril. Segundo o rexedor, técnicos municipais e ata dúas empresas externas que examinaron a EDAR recomendáronlle que non recepcionaran a obra, xa que requeriría de importantes investimentos a curto prazo. Que a depuradora a día de hoxe necesita inversións, necesita modernización e necesita, polo tanto, estar máis moderna do que está. Necesita estar en condicións para ser recepcionada. Isto é, cando ti fas unha obra, ao rematar a obra, se cumpren os requisitos, ti recepcionas, pero na condicións, claro. Por esta depuradora xa pasaron prácticamente 5 anos. Non pode estar igual que o primeiro día. E nós o que lle pedimos é que non la poñan exactamente igual que o primeiro día e nós a recepcionaremos. Outra opción que plantexa o Goberno meco refírese ao canon pola depuración da auga que pagan os concellos á Xunta. Se desde o Grove recadamos 400.000 euros que van directamente á Xunta de Galicia, a Augas de Galicia, levamos máis de 15 anos pagando este canon. É dicir, xa levamos recaudados no Grove 6 millóns de euros. A depuradora do Grove, os veciños do Grove xa teñen amortizada polo que lle teñen dado a Xunta de Galicia. Nós o que lle dicimos é que alo menos o 50% quede no Grove para poder nós xestionar con eses cartos a depuradora. Tamén reclaman a apertura dun debate sobre a xestión do saneamento e das cuestións relacionadas co medio ambiente. A día de hoxe son competencia dos concellos, pero dende o Grove entenden que deberían ser de interese supramunicipal pola súa incidencia.